Son Marcelo Dobode e Luís Martins. Arpa, voz e percusión terrenal. Falamos de folk con todo a sabor da horta. O seu primeiro traballo é Droguería Moderna. Ay, ay, moreno, por ti moreno, o mar me botaría, pero por outro moreno na miña casa estaría, pero por outro moreno na miña casa estaría. Esta noite dirá la motero, non teñas medo, deixame a porta trancada cunha palla de centero, deixame a porta trancada cunha palla de centero. Ai, ai, motero, por ti motero, o mar me botaría, pero por outro motero na miña casa estaría, pero por outro motero na miña casa estaría.